Estas 4 bandeiras confirman aos usuarios que se atopan nunhas instalacións de calidade certificada. Dende hoxe a bandeira azul, o que de calidade, o distintivo Galicia Calidade e o S de sustentabilidade, ondean no Club Náutico de Portonovo, en Sanxenxo. Para mí es un orgullo como presidente de este club que sea el único de la provincia de Pontevedra que tiene todas las certificaciones y de Galicia es el segundo, con Portosín. Somos los dos únicos clubes náuticos o puertos deportivos que tienen todas las certificaciones que podríamos tener como náutico deportivo, ¿no? Para manter estes distintivos, o club realiza un forte esforzo inversor para garantir a calidade e a sustentabilidade das súas instalacións. Recentemente realizaron actuacións como a renovación do solo dos pantaláns ou cambios na estrutura de aguante dos paneis. Reiterar pois esa satisfacción por ver como medra en calidade este sector que desde logo pois ten moita vida e ten moita vida no eido tamén da sostibilidade. Cabe destacar que a provincia de Pontevedra aglutina 7 das 11 bandeiras azuis outorgadas este ano aos portos deportivos galegos, un galardón que, ademais de garantir a calidade das instalacións e dos servizos, supón un reclamo turístico e empresarial. O interés no recoñecemento da calidade significa un avance nunha parte importantísima no sistema portuario galego e que nos tentaremos de seguir promovendo cunhas iniciativas da man de Turismo de Galicia que creo que se poden ver cada día. Tan só o Real Club Náutico de Portosín no concello coruñés de Portodoso conta tamén con estas 4 certificacións.